Ola, somos os nenos e nenas de quinto e queremos compartir con vos o noso proxecto. Escollimos un personaxe de cómic que se chamaba Jackarí para estudar dous países de Norteamérica, Estados Unidos e Canadá. Jackarí é un neno da tribo dos Sioux que ten o poder de falar cos animais e vive nas praderas da América do Norte. As partes do relevos máis importantes do Estados Unidos son as montañas, as chairas, os ríos e os grandes lagos. As montañas máis importantes son os montes Apalaches que están ao leste. Aquí vivían, entre outros, iroqueses e cheroques. Cultivaban millo, cabazas, freixoles e tabaco. Vivían en casas feitas de palla e madeira e facían os seus vestidos con peles de animais. As montañas rochosas que están ao oeste e van dende México ata Alaska. E Serra Nevada, que está na costa do Pacífico en California. Nesta zona vivían os Makah e os Nez-Perce. Os Makah vivían en casas feitas de tablóns de cedro e facían enormes tótems e máscaras de madeira. Cultivaban o cedro e o arándano. Os Nez-Perce chamábanse así porque algúns levaban colgantes no nariz. Cultivaban cenorias, cebolas e landras. Temían ao espírito do morto. Cando morría alguén queimaban o seu corpo, as súas pertenzas e a súa casa. As chairas están no centro do país, entre Apalaches e as montañas rochosas. Nas chairas vivían os Sioux, a tribo de Jackarí, os Comanches, Arapahoes e os Pés Negros. A maioría eran nómades e vivían en tipis. Cazaban bisontes, que lles aportaban comida e peles. O xefe levaba un tocado con plumas de águia. O deserto está entre as montañas rochosas e a Serra Nevada. Chámase a Gran Cunca. Aquí vivían os navajos e os apaches. Os navajos eran nómades ata o século XIII que entraron en contacto cos indios pueblo. Deles aprenderon o arte, o cultivo e os tecidos. Os apaches vivían en tendas. A caza é unha actividade que lles gustaba facer. Utilizar moitas plantas silvestres non só para comer, senón para curar feridas. Os ríos máis importantes son o Colorado e o Río Grande, ao oeste, e o Hudson, Mississippi e Missouri, ao leste. Os grandes lagos están ao norte e fan fronteira con Canadá. Son a reserva máis importante de auga doce do mundo. Agora imos falar das reservas. As reservas indias son territorios dos Estados Unidos ou de Canadá onde aínda viven os indios americanos que habitaban en América antes da chegada dos europeos. Actualmente quedan poucos indios en América do Norte porque foron exterminados polos europeos cando chegaron a estas terras. Os indios que quedan viven en reservas. Na actualidade sobrevive alrededor de 2,5 millóns de nativos en Estados Unidos. Eu vou-vos falar da historia dos cabalos en Norteamérica. É coñecido como a cultura dos cabalos nas tribus de Estados Unidos. O estilo de vida dos amerindios das grandes chairas cambiou moito logo da introdución do cabalo nas súas actividades cotiás, aproximadamente dende o século XVII ata mediados do século XIX. Pero a historia do cabalo neste continente non era nova, xa que os cabalos existían hai 10.000 anos. Como chegou de novo o cabalo a Norteamérica? O 23 de maio de 1493 comenzou novamente a historia do cabalo en América cunha carta dos reis católicos que ordenaron o seu envío ao Novo Mundo, que eran 20 cabalos e 5 eguas. Estes cabalos chegaron a América grazas a Cristóbal Colón, que na súa segunda viaxe levounos con el. Os cabalos salvaxes de Norteamérica chámanse mustangs. Son cabalos perdidos que se adaptaron á vida salvaxe. Os indios chegaron a ser grandes xinetes e pintaban os seus cabalos igual que eles mesmos para que serviran de talismán nas batallas. Canadá é o país situado máis ao norte de América. Ten unha superficie de case de 10 millóns de kilómetros cadrados. É o segundo país máis grande do mundo, tras Rusia. Canadá ten 10 provincias e 3 territorios. É un país bilingüe, falan inglés e francés. A maioría da poboación viven no sur do país, porque en inverno todo o norte de Canadá está xeado durante meses.
En Canadá hai só 33 millóns de habitantes e parte deses habitantes son povos indígenas. As nacións orixinais de Canadá son os povos que habitaban o territorio canadiense antes da chegada dos europeos. A Constitución de Canadá recoñece 3 grupos distintos: First Nations, Inuits e Métis. First Nations é a denominación moderna dos povos indígenas, así como os seus descendientes canadienses, excluyendo aos Inuits e Métis. Os Inuits descenden de grupos cazadores recolectores de orixe siberiano que emigraron a América polo estreito de Bering. Este pobo prefire que se lle chame Inuit e non esquimó, porque significa devoradores de carne crúa. Os Métis son o grupo indíxena canadiense constituído por persoas de ascendencia indíxena e europea. A súa cultura deriva de influencias europeas mesturadas cos povos Cree e Ojibwe. Actualmente hai máis de 600 comunidades First Nations, 50 Inuits e 80 Métis, repartidas por todo o país. Os Inuits viven no Ártico, nunha zona na que nos invernos vai moito frío e todo está coberto de neve. Como levan moitos anos vivindo ali, teñen unha gran experiencia para poder sobrevivir no xeo. Algúns deles son nómades, siguen as migracións dos animais que cazan, osos, baleas, caribés e focas. Dos animais que cazan aproveitan todo o posible para alimentarse, abrigarse, construir as súas vivendas e facer ferramentas para cazar. Na tundra ártica na que viven os Inuits non hai moitos materiais de construcción. Ao principio os Inuits facían iglús no inverno porque hai moito xeo onde viven e no verán facían tendas aos tepis coas peles dos animais que cazaban. Eran nómadas. Hoxe en día case todas as comunidades Inuits viven na mesma comunidade todo o ano en vivendas construídas con madeira. Antigamente os Inuits trasladábanse en trineos de madeira, tirados por cans, porque a neve que había onde vivían non permitía utilizar outros medios de transporte. Hoxe tamén os usan, pero ademais teñen motos de neve e poñen raquetas nos pés para poder andar pola neve. Os Inuits da costa usan calles, unhas embarcacións lixeiras e rápidas. No norte de Canadá, onde viven os Inuits, a maioría das plantas non poden medrar, polo que a súa dieta tradicional consistía case exclusivamente en carne. Para alimentarse, cazaban e pescaban. Baleas, borsas, focas e peixes eran os produtos fundamentais da súa dieta. A vestimenta tradicional dos Inuits estaba confeccionada de pele e pelaxe animal. As botas tamén estaban feitas de pele animal. Facían unhas parcas parecidas aos nosos abrigos de plumas actuais. Hoxe en día o estilo de parca tradicional Inuit úsase arredor de todo o mundo e grande variedade de materiais. O pobo Inuit conserva moitas tradicións dos seus antepasados. Os contos tradicionais, a mitoloxía e os bailes seguen ser moi importantes na súa cultura. A familia e a comunidade son tamén importantes. En moitas partes do Ártico onde se fala o idioma inuktito. É común escoitalo en programas de radio e televisión. Unha lenda moi chula é a do Moucho e o Corvo. Vouvola contar. Unha bella historia di que o Moucho e o Corvo eran moi bons amigos. Pasaban o tempo xuntos xogando no iglú. Un día falaron entre eles que a súa plumaxe branca, toda igual, era moi simple, e decidiron pintarse. O Corvo decorou ao Moucho, e este, ante o bo traballo do seu amigo, regaloulle un par de botas de pel en agradecemento. O Corvo calzou as botas e empezou a bailar alegremente mentres o Moucho intentaba pintalo. Veña, intenta estar quietiño, pero o Corvo non paraba e o Moucho empezaba a ponerse nervioso. O Moucho intentaba trazar unha liña recta, e como o Corvo non deixaba de bailar, a pincelada foi desastrosa. Perdendo a paciencia, o Moucho lanzoulle o pincel ao Corvo e despois o caldeiro inteiro de pintura. Dende ese día, os Mouchos e os Corvos presentan esa pelaxe característica. Os Inuits son un pobo que traballa moito a pedra, a madeira e a pintura. Por exemplo, podemos ver moitas esculturas de pedra na costa ártica feitas polos Inuits.
Son construccións con formas humanas ou de animais. Non teñen ningún significado relixioso. Chámanse Inusuk e serven para orientar e protexer ao viaxeiro que pase por ali. Outras das representacións da arte inuit son os tótem. Son unhas altas estructuras talladas nun tronco dunha árbore, normalmente un cedro vermello, con imaxes de persoas, animais e seres mitolóxicos. Poden representar a nación inuit, as familias, a comunidade e os seus dereitos ou os deuses da natureza. Como poidestes ver ao longo deste vídeo, no norte de América viven moitos povos orixinarios que mesturan costumes ancestrais e as innovacións do mundo que vivimos. Algo que caracteriza a todas estas tribus americanas é o amor pola natureza, a importancia dos animais e do entorno natural. E iso é o que fai o protagonista do noso cómic, Yacari, coidar da natureza que o rodea a axudarlle aos animais que son os seus amigos. A verdade é que as paisaxes naturais de Canadá e Estados Unidos son impresionantes, igual que os animais que ali viven. Os nenos e nenas de quinto de primaria esperamos que disfrutades con nós desta experiencia con Yacari en América do Norte. Moitas grazas.